Hoxe a investigación vai sobre Isabel Risco. Para eso temos que ir á Coruña. Pero parece que cruzar esta ponte que é a que me leva ali. Se empeza a notar a falta de aire e oxígeno, Dios mío, que pasa aquí? Julai, Julai, Julai! Truño, Truño! Que pasa, neno? Que pasa, neno? Xa me está afectando, pero por ti, Isabel Risco. Voume arriscar. Entrarei na Coruña. Dios, eu non me dou acostumbrado a isto. Tujal! Casi estaba pensando, e se Isabel Risco fora de Vox? E que se preguntaba na sede do Bloque, que pasa? Mira que idioma ten en Coruña, tío. Vivato jal... Bueno, espera un momento. Vou facer a investigación un pouco seria, vale? Vamos a entrar así todos os días. Puedo entrar en tu Kelly, Mijal. Oh, mira, un autóctono. Vamos a preguntar. Hola, estoy en tu Kelly. Estás na sede do Bloque onde ven vida absolutamente todo o mundo, incluso ti. Me entendes, non? Perfectamente, sí. Sí. Debe ser porque como... Véxete un pouco limitado, pero entender. É que veño das Rías Baixas. Non será por eso, será outro tipo de tara. Conoces a Isabel Risco? Sí, isa é unha rapaza, porque ainda é unha rapaza que colabora moito con nós, realmente colabora pois con todo o que sexa defender a Galiza, é unha tipa que sempre está moi activa e moi disposta. Non sei se sabes que se vai presentar por Vox para Galicia. Pois é a primeira noticia que teño, pero eso podería ter unha certa explicación xenética, non? Porque se avanzamos cara atrás na súa árbore xenealóxica, toparémonos con Vicente Risco. Vicente Risco, que pasa por ser un dos pais do nacionalismo galego, tivo nos últimos momentos da súa vida unha deriva criptofascista e filonazi moi importante, e quizáis pois lle ven o tema por aí. Estás tolo, ti. Como ven neonazi? Sí, bueno, un pouco, tampouco demasiado. Tamén estamos nazis aí. No, ni moito menos. Estamos a falar do período do franquismo. Non sei se che soa, foi o que houve antes desto que chamamos sí, democracia. que decía que era ele o presidente de todo. De todos, que era de Ferrol, pequeno, como de pito. Ti sabes donde podemos así de xente que ao mellor a conoce? Bueno, isa, aínda que é unha Coruña 100%, unha truña auténtica, Truña. É un dos apelativos cariñosos que podemos empregar dentro desta nosa riqueza de vocabulario que temos aquí na Península Coruñesa, pero ela, xa digo, anda moito por Sada, que pasa por ser a Perla das Mariñas, e ali tamén nesa ilustre vila mariñeira Perla Mariña. Ten moitísima actividade. Gracias, Buah, que investigación, Ahora vamos pa Sada. Isto debe de ser Sada. Buah, tío, xa empezó a falar como Isabel. Me está pasando, tío. A usted se lle din Puril, toma o mal. Aquí estate quieto do chungado ao revés. E isto cando sale, neno? Hola, viandante. Hola, entrevistador. Podo te chamar Truño? Podesme. Conoces a Isabel Risco? Non sei que é Isabel. Conoce usted a Isabel Risco? Nada, non sei nada de política, nin quero saber. Sí, unha famosa actriz galega moi sexy. Que resulta que antes era do Bloque e agora é de Vox. Que é de Vox, mima? Quere aniquilar todo o peixe que hai na ría para meter produto autóctono galego. O sea, solo peixes galegos. É que así consigue fomentar a naviza. Vale, pois entón perfecto. Conta co meu voto. Boa, neno! A ti parece normal eso? Sí. Nela pareceme todo normal, Sí. Como é que aquí todos tenes os ollos verdes aquí en Sada? Pois da fruta que comemos. Pero imagínense que se houbera lamprea e pez porco. Sí, porcos hai moitos. Gusta a lamprea? Sí, está ben. Non está mal. Ti non tes pinta de comer lamprea. Non teño pinta de comer nada, eu son de percebe. Deja! Como deja? Temos que quitar esta rapaza de aquí xa porque está fastidiando todo o entorno, o concello, non sei. Quere poñer aí, quitar as vacas, quitar o peixe, que me estás dicindo? Fora de aquí, Isabel Risco, non te queremos aquí se es de Vox. Vamos a seguir preguntando a ver se encontramos a alguén máis por aquí polo rural, non? Porque a gente era que conocela. Oia! Truño! Puril, como lle chamades as galiñas aquí en Coruña? Chámanlle Maruja, Pepita, Isolina, Fátima, Chenoa. Usted conoce a Isabel Risco, que é unha política, bueno, tamén é humorística. Xa sei, unha que sale na televisión. Sinceramente, moito que fai non me gusta, a verdad. Berrar, non me fai máis que berrar. Non sabrá contar un chiste como as personas, carallo, Ahora vai por Vox, outro día dixo: é que ahora o que temos que facer en Galicia é exterminar as vacas para que aumente
o consumo das avisas. Bueno, a ver, non está mala idea, porque a carne de vaca ten colesterol. Queres kibis? Home, podíamos levar uns Caqui, poucos. se queres, caquis tamén teño. Queres levar pan? Vale, no, pero vai recollendo, vai A ver, recollendo. doulle as galiñas, podes levar. Sí. Ainda fedes un bocadillo, leva. No, deixa, Leva, no. leva. Vai repartindo que nós estamos por aquí. Ella. Escapade, correde, rápido, vámonos de aquí. Como podedes ver, aí está a playa de aquí de Sada, onde Isabel pon as súas bufas e o seu bull ao aire, como boa truña que é. Pero a xente do teu povo non está de acordo de por que queres exterminar os peixes, entendes? Por que exterminar os peixes? Xa empezou a exterminación, non vexo ningún, entendes? Ti queres volver ao teu pueblo. Pero ti dixeches que querías ao teu pueblo, por que queres exterminar outra ría, joder? Non empeces pola túa, polo menos. Isabel, por que queres exterminar os peixes?